Mira, compa, ti coñeces o proxecto Creagal? Crea que? Iso soa a creatividade, pero non sei o que é. O proxecto Creagal é un proxecto da Consellería de Educación, no que se elaboran REAs. A REA. A REA non, FREAs. E iso que é? Os REAs son recursos educativos abertos, feitos por profesorado galego para o profesorado. Son materiais con licenza aberta onde atoparás situacións de aprendizaxe motivadoras que podes cambiar, recortar, ampliar, todo o que queiras. Ademais, están feitos cun enfoque de diseño universal de aprendizaxe, vamos, o que se coñece por DUA. É dicir, buscan garantir o acceso ao currículo e o desenvolvemento do potencial de todo alumnado, independentemente das súas capacidades e das necesidades que poidan ter. Sí, iso está moi ben, pero eu teño que cumplir co currículo e facer a programación en Proens. Non te preocupes, porque de feito os REAs están baseados na programación didáctica modelo de Proens. E cubren todas as unidades didácticas. Veñen cunha guía onde se explica aos docentes como utilizalos. Mira, aquí no apartado 2 da contextualización curricular tes como se concreta o currículum en cada REA, os criterios de evaluación que se traballan, as actividades, os instrumentos, os procedementos vencellados. A ver se estou detendo ben. Estásme dicindo que se emprego este REA nas miñas clases non só vou ter alumnado motivado e traballando de xeito activo, senón que ademais a miña programación didáctica de Proens vai estar prácticamente feita. Soa ben, Pois a verdade é que sí, gustaríame ver un REA. Amosasmo. Sí, claro. Mira, entras nesta ligazón, premes no nivel que queiras consultar, escolles a materia e xa o tes. Pero aquí hai moito contido, non sei se terei tempo de mirar todo isto. Déixeme seguir cos meus apuntamentos que me funcionan moi ben na aula e xa teño o meu curso feito en Edisgal. Non, muller, xa verás que non é para tanto. Mira, todos os REA teñen a mesma estrutura. Son 5 fases onde tens que resolver un reto de situación de aprendizaxe. Eu vin exemplos moi interesantes onde o alumnado facía unha maqueta, unha película, un mercado. Estos arquivos, ademais descargables, podense integrar directamente na aula virtual do cole ou importarse ao Edisgal. Interesante, pero vexo todo moi tecnolóxico. Os rapaces onde fan os problemas? Tranquila, tamén tes actividades desenchufadas para que a tecnoloxía sexa a guía, pero non o obxectivo. No REA combínanse recursos interactivos con outros en papel. Ven todo explicadiño, mira, na guía de uso. Xa vexo, fichas descargables, editables, e isto como encaixa coa atención á diversidade? Xa sabes o que nos recordan sempre dende orientación, que a meta é a mesma, pero o punto de partida e o camiño son propios de cada alumno. Teñen toda a razón. Precisamente, por iso os recursos responden ao enfoque do DUA. E a accesibilidade é un dos piares do proxecto. Ainda que vexas un reto común, o certo que se ofrecen diferentes posibilidades de resolvelo, e todo o material está apoiado con recursos visuais, lecturas facilitadas, glosarios, botóns para ampliar contidos. Carai, pois isto sí que son todo vantaxes, déixame correr a bola. Pois por iso cho estou contando. Veña, arrea, que xa estás tardando.